non sei exactamente o ano, pero foi da época de Alberto Mariano, na que, bueno, neses anos tan, non sei como dicir, tan grandiosos que tuvemos, ao final foi unha época cun entrenador que nos ascendeu a terceira división e, bueno, é un recordo que teño desa primeira etapa no Estradense. Esta xa foi a camiseta ca que fixemos o playoff, a segunda ref contra o Arosa, que tamén teño un especial recordo, a pesar do que, bueno, de que non pudemos pasar ese partido, pero sí que ao final me fai ilusión ter estes pequenos detalles que son ao final do que te maiores do que levas ti dos compañeiros e do club, pois algo material que che fai recordar esas etapas. E esta xa foi, pois, o último ano o ano anterior ao centenario. Bueno, pois esa boa posición na que quedamos tamén, quedamos octavos, pois foi tamén unha gran temporada previa ao todo bonito que iba a ir. E finalmente temos a camiseta do centenario, que fixemos historia e que seguimos ou esperemos seguir facendo uns gran anos aquí en diante. E por último, a camiseta da selección, que, bueno, foi campeón de Europa, bueno, ao final un premio a nivel individual, pero tamén a nivel colectivo, porque ao final todo isto ven de facer un gran ano co club, e ao final fixanse en 2, 3, pero fixamos un gran ano e ao final foi o que me axudou a poder vestir esta camiseta. E teño tamén ali guardadiña para o recuerdo.